a carta. Ola amigos, hoxe vou construir con estas dúas cartas unha vivenda sen ter que botar os cimentos. Levantala require moita concentración, sen descartar unha boa dose de habilidade. Xuntas dan como resultado castelos como este que estou a facer, resistentes ás malas xogadas do tempo. Para facermolo truco precisamos unha carta normal e outra cunha metade pegada por detrás. Para facermolo truco de hoxe temos por unha banda esta carta normal e esta pola outra, a que leva un segredo nas súas costas. Porque aí hai que lle pegar con pegamento outra carta, pero únicamente por esta metade, deixando a outra libre, de tal xeito que ao poñermos a carta de pé, só teremos que mover a metade libre da carta pegada para que non se veña abaixo. Isto farémolo cando coloquemos estoutra enriba, quedando disimulado así o enxeño que mantén en equilibrio todo o conxunto. Agora o truco está nas vosas mans.